Quen son eu no Instituto Perdouro? Pois eu son a fonte de alimentación. Que é o que fai que funcione todo ben? Pois ser ben alimentados. Porque o queixo ten que ser queixo, o xamón ten que ser xamón, a tortilla ten que levar ovos. Eso é o que funciona, que vos alimente a todos. Boa razón ten o noso cociñeiro. Todos os medos e os complexos causados pola diglosia teñen solución. O segredo está na alimentación e no corazón. Escoitade atentamente toda esta enerxía autóctona. Autóctona, así, con 4 sílabas. Non me digas que non é unha palabra ben bonita. Eu son autóctona de Burela. Eu son autóctono de Basul no Senegal. É un sitio moi bonito. Tienes que ir ali. Eu tamén sou autóctona de Senegal, mais eu son da capital do país. Son de Tarrafal, Cabo Verde, e tiven 6 anos ali, e agora estou aquí en Burela, e xa teño case 10 anos. Son dun sitio que ten un nome moi bonito e galego, é Ribeira da Barca, gústache? Eu nací en Cabo Verde, en Porto Mosquito, aos 9 anos vim para aquí. Entón eu considero-me de aquí e de ali. Ali teño os meus familiares, avós, primos, amizades. E aquí tamén vivo con miña familia, con miña nai, miña pai e meu irmán. Entón considero-me tamén de aquí, porque tamén teño moitas amizades aquí e agora estou facendo a miña vida aquí. Miña mai é asturiana, máis concretamente de Oviedo, e meu pai é de aquí de Galicia, do Valadouro. Eu nacín aquí en Burela e vivo aquí. E a Asturias vou de vez en cuando. Fasme unha pregunta fácil. Nacín en Rincón, na illa de Santiago, desde os 4 anos. Estiven aquí en Burela 11 anos. Agora teño 15 anos, síntome compatible nos dous lugares. Compatibilizar é un verbo. Eu conxugo todos os días. Como son de Vietnam, compatibilizo o Cantábrico e o mar da China. Eu son unha profesora que fai de ponte entre dous mundos. O do Ximaín e o de Halloween, o de Rosalía de Castro e o de Emily Dickinson, o da gaita e o da bagpipe, e o do can que é can e o do can que non é can nin cadela. Que ben falou esta xente de tantos sitios diferentes. Aquí estou eu para certificar que foi así. Nós tamén damos fe de que é así. Temos moita experiencia en limpar, fixar e dar esplendor. Digo eu,